Benvidos aos 50º Xogos da Fame. Que non, home, que broma, que son os xogos tradicionais de Grou que levan celebrándose máis de 45 anos. Temos aos nenos de 4 e 5 anos xa preparados aquí na saída porque van comezar co xogo da pataca. Estades nerviosos? Sí. Moi nerviosos? Sí. E por qué? Ti xa non podes falar porque ten a pataca na boca. Porque sí. Porque sí. E bueno, vexo aquí por os pais que eu penso que están máis animados cos fillos. Sí, encantaríanos estar aí competindo, pero xa nos pasou o turno. Ti participaches algunha vez, porque ti és daqui de Grou? Son de Grou e participei moitos anos, pero ahora hai que deixar aos pequenos no seu sitio. Hai que deixar as novas xeracións. Bueno, pois eu voulle dar a saída, porque senón van se me poñer moi nerviosas. Estás preparados? Sí! A de unha! Todos xuntos, compañeiros! A de dúas e a de tres! Vamos, vamos! A ver, a quen animas ti? Eu Aarón. Aroa, por que Aroa? Aarón. Arón. É dos máis pretos que temos no pobo. É dos máis pequeniños que tendes, entón a tope con el. A tope. E aquí a cando tope. se pegan as medallas hai que berrar por torneiros. Por torneiros. Porque Somos todos de Liga. Sodes todos de torneiros, aquí xa hai un bando gañador. A ver, vou por aquí. A quen animades vos? Os de torneiros. Os de torneiros tamén? Madre mía, pero solo hai xente deste pobo ou que? Non, hai de todos. Somos os mellores do pobo. Oes, pois mira, eu creo que temos que xogarnos tamén, ou que? Vexo por ali a Espiño. Espiño! Veña, vente pa aquí, que non te vas a escaquear, Nos esta tarde temos que xogar tamén. A ver, en quen bolao me vas meter? Piche los rapaces, 4 ou 5 anos, 4 ou 5 anos. Facemos o xogo ti máis eu. Home, Rétote, por suposto. rétote. A ver, mira que eu son daqui, vou gañar hoxe. Eu son de Friol de Lugo. Modesto, onde estás? Modesto. A ver se Modesto nos dá unha Trainos culler. 2 culleres e 2 patacas, que vou xogar con Noelia. Trainos. Mira, esta vale, mira. A ver, Colle por aí, señoras e señores, en directo, eu reto a Noelia Salgado, da Serra do Xurés. da Serra do Xurés, a comarca de Lugo. Hasta onde temos que chegar? Non me fagas trampa, A ver. Que ti és un trampulleiro. Bueno, non sei aquí imos, pero nós imos facer A a ver, carreira. vai nos dar aí a saída Modesto. Modesto, dalle duro. Dalle. Animádenos, A tope. Veña. 1, 2, 3, xa! Un trampulleiro.